sin estas colaboraciones, pues para nosotros sería imposible poder organizar estas escuelas de rapaces, ¿no? Ya es la segunda edición que hacemos aquí. Para nosotros es un orgullo pues, poder trabajar con niños con rapaces de estas edades, que al fin y al cabo son nuestro futuro, ¿no? Tiñamos gañas de vir a coñecer a finca do Moriscal, eu por proximidade xeográfica xa a coñecía, pero como que quería intensificar un pouco máis o coñecemento sobre a mesma, bueno, pues unha vez máis nos levamos unha grata sorpresa. Tamén queríamos coñecer o principal ou dos principais activos que ten esta finca do Moriscal, que é todo o persoal, que é ouro. E que mellor ocasión facelo aproveitando que había este curso para estas futuras promesas da gandería. Agradecer a vosa presencia e darvos os parabéns. Creo que as dúas seccións que ten a finca, tanto o laboratorio como a parte das vacas, a dirixen persoas de moita relevancia no seu traballo, por tanto, fiádovos deles. E creo que iso é bo para a provincia, por suposto para o concello, e é bo para Galicia. Porque o que estamos facendo aquí en Entre Ríos, eu creo que non nos fai moitos sitios de Galicia, e creo que, ademais, podemos ainda ir a máis. O tema do medio rural, moitos o ven como unha reliquia que hai que conservar. Non, o medio rural é futuro. O medio rural é un motor económico de comarcas como a nosa, a do Deza, e do que máis axuda a fixar a población rural.